Comezou unha fin de semana grande na que o Entroido volverá a case todas as citas sociais da comarca. As festas comezaron hoxe nos centros educativos, nos que, sen excepción, houbo disfraces e propostas festivas diferentes para dar a benvida a uns días de descanso nos que se tenta manter a tradición destas datas. Os máis madrugadores foron os escolares da Barrela, que tiveron un desfile máis reducido ca outros anos en espazo, pero non en calidade, no pabillón do CEIP Xosé Luís Taboada. Os superheróes foron os protagonistas desta nova edición do Entroido Escolar na Barrela. Tamén en Chantada, os escolares do Eloísa Rivadulla festexaron por todo alto o seu entroido particular, relacionado cos fenómenos meteorolóxicos, sobre todo invernais, e tamén coloridos como Arco da Vella. No colexio Xoán de Requeixo agardaron a despois do xantar para somerxerse no mar e nas súas profundidades. Personaxes humanos, seres mariños e tamén animados mesturáronse nun entroido moi acuático. Os centros de secundaria tampouco perderon ocasión de recibir a fin de semana do Entroido. No IES Valdoasma, alumnado e profesores escolleron libremente as súas temáticas para os disfraces e gozaron dunha sesión de karaoke, xa case tradición por estas datas. Interpretaron os máis variados temas. Thank you.
Tamén a música, en este caso o baile e as coreografías, centraron a última hora da xornada lectiva no IES Lama das Quendas, lugar para a sátira, o humor, a creatividade e a diversión. Foi novamente o pabillón deportivo, que nos trasladou dende a actualidade a outras décadas musicais.